Feijó definiu o Parlamento de Galicia como o templo das liberdades galegas e resaltou o labor dos órganos de control. Así o afirmou no acto de entrega das medallas do Parlamento Galego. O Pazo do Orreo acolle voxa entrega das medallas do Parlamento de Galicia ao Valedor do Pobo, o Consello de Contas e o Consello da Cultura Galega. No acto estivo presente o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó que resaltou a labor dos órganos de control e definiu o Parlamento como templo das liberdades galegas. Está, en primeiro lugar, o amor á liberdade. Característico dos galegos, sen o cual esta Cámara sería un mero monumento valeiro. Somos, como ben decía Carlos Casares, un país de palabras. E as palabras son a esencia do Parlamento. Os debates que aquí se producen son a transposición de moitos outros que os galegos e as galegas celebran ao longo da súa vida. Despois, despois contamos cunha democracia de gran calidade, que establece os seus propios controles e contrapesos, completando a tradicional división de poderes. Con gran sabedoría o estatuto instaura cautelas, cautelas cuxa última razón de ser é proteger a ciudadanía e garantir a limpeza de todas as administracións. En canto ao Consello da Cultura Galega, Feijo afirmou que a Cámara outorgalle a súa máxima distinción ao que un punto de encontro de épocas e mentalidades. Hai unha expresión da súa presidenta, profesora Rosario Álvarez, que fago miña porque define a perfección o seu propósito. Ela di que o cometido do Consello non soamente é a recreación. Somos, en efecto, unha cultura viva que avanza e descubre novos horizontes, no que poden convivir a vos en netos, sen que ninguna xeración se sinta estrana. O talento da nosa xente é inesgotable, algo que ten perfecto reflexo na composición e actividades do Consello da... Feijo concluiu resaltando que, en mal algunhas apariencias, a democracia non é un sistema de goberno feble nin disfuncional, senón que responde aos anhelos máis fondos a dignidade humana e pois súa capacidade de emendar erros, corrixir camiños equivocados e inculcar naqueles que teñan un mandato democrático a idea de que as súas facultades son sempre delegadas e transitorias.